Benvido. Algunha vez te preguntaches como tanta xente gaña cartos simplemente compartindo un sistema de vídeos de mercadotecnia como este? Pois teño unhas boas novas para ti. É sinxelo e non é só para a elite ou os experimentados. Estamos a piques de amosarche como calquera pode gañar ingresos a través do noso sistema simplemente estando no lugar axeitado no momento axeitado. Presentamos Moorleaf, a empresa que está detrás desta incrible oportunidade. Con máis dunha década de éxito, Moorleaf opera en 5 continentes e permitiu que centos de miles de viaxeiros experimentasen máis. A nosa misión é clara: facer realidade os desexos, tanto se queres viaxar, aforrar ou gañar cartos. Moorleaf creou o sistema perfecto para axudarche a facelo todo. Xunto con Moorleaf, temos Travel Advantage, unha axencia de viaxes en liña deseñada para axudarche a explorar o mundo mentres aforras cartos. A nosa misión é ofrecer máis opcións de viaxe, máis aforro e, o máis importante, a oportunidade de gañar cartos mentres o fas. Esta é a túa oportunidade de formar parte dun sector emocionante e rendible, con infinitas posibilidades. Sexamos realistas. Quen non soñou algunha vez con compartir a súa aventura nun safari africano en Instagram? Vivindo a alta vida en Dubai ou vendo o sol por en Santorini. O problema é que estes soños adoitan vir con dous grandes obstáculos: non ter cartos dabondo ou non ter tempo para planificar estas experiencias. Aí é onde entra en xogo Moorleaf. Creamos un club de viaxes que elimina estas barreiras cun sistema innovador deseñado para facer que estes soños sexan accesibles. Vexamos con máis detalle como funciona tradicionalmente a industria turística. Os hotéis anuncian as súas habitacións a prezos públicos nos seus sitios web ou a través de maioristas que negocian mellores tarifas e logo promoven estas habitacións aos seus socios en liña e fora de liña. No sistema tradicional, pagas por algo máis que só a habitación. Tamén estás a pagar todos os custos de mercadotecnia que implica promocionar estes servizos. Hai dous grandes actores que dominan a industria. Booking Holdings, que posúe marcas como Booking.com e Priceline, unha empresa de referencia. Coda, Kayak, entre outras, e Expedia Group, que ten baixo o seu paraugas Expedia, Orbit, Hotels, como e moitas máis. Estas empresas teñen unha cousa en común. Investiron millóns, mesmo miles de millóns, en mercadotecnia para facer que as súas plataformas sexan nomes familiares. Pero adiviña que? A maioría deses custos de mercadotecnia repercútenche a ti, o cliente. Entón, cando reservas a través destes sitios, a miúdo pagas ata un cento máis que o custo orixinal oculto no prezo público. Pero aquí está o xiro. Ao reservar a través de Moorleaf and Travel Advantage, creamos unha forma de evitar eses custos de mercadotecnia masivos. En vez de investir millóns en anuncios, confiamos en distribuidores independentes. En mercadotecnia boca a boca dos nosos clientes fieis que comparten as súas experiencias con familiares e amigos. Isto permítenos ofrecerlle prezos de venda por xunto cunha pequena marxe. Normalmente non atoparás estes prezos en sitios web públicos tradicionais porque eliminamos os intermediarios e ofrecémosche acceso directo a aforros exclusivos, asistencia inigualable e unha ampla gama de servizos. Notaches como tantas industrias están a adoptar un modelo de membros. Pensa en ximnasios, clubs de campo e mesmo cines. Agora empresas de servizos como Netflix, Spotify e Zoom tamén adoptaron este modelo. Converteuse na nova norma porque proporciona acceso a contido e servizos exclusivos. Pois ben, nós adoptamos o mesmo modelo. Modelo en viaxes. Creamos un club de viaxes cunha subscrición que che dá acceso ilimitado a ofertas incribles en viaxes clandestinas. Imaxina isto, as túas próximas vacacións poderían aforrarche centos, incluso miles de dólares, compensando potencialmente o custo total da túa subscrición cunha soa viaxe. A mellor parte. Canto máis aforres, máis quererás viaxar. Tornas en adicción, pero non remata aí. Coas nosas subscricións, tamén gañas puntos de fidelidade por cada euro gastado na túa subscrición mensual. Estes puntos pódense trocar por aínda máis descontos nas túas futuras reservas. Imaxina como se Netflix che recompensase con puntos para mercar un de coleccionista da túa película favorita, todo por unha fracción do prezo porque es un membro de pago. Ese é o poder do noso sistema. Travel Advantage ofrece unha ampla gama de servizos para atender a todo tipo de viaxeiros. Desde hotéis e resorts ata voos, cruceiros, alugueiro de coches, actividades e mesmo viaxes exclusivas en grupo coñecidas como experiencias vitais, temos de todo. Tanto se buscas unhas vacacións cheas de aventuras como unha escapada de luxo, a nosa plataforma ten algo para centos de miles de clientes de todo o mundo que xa confían en Travel Advantage.
Obtivemos unha cualificación impresionante, case perfecta, entre os pilot e contamos coa certificación IATA. Parte de TEL, Francia, é membro da Asociación Europea de Operadores Turísticos, as principais empresas de viaxes, incluídas empresas multimillonarias de todo o mundo, xa o están a facer. As marcas tamén confían en nós. Como membro, tamén terás acceso a asistencia 24 horas ao día, 7 días á semana, en varios idiomas, xa sexa por chat, correo electrónico, WhatsApp ou teléfono, disponible en moitos países. Temos as costas, esteas onde esteas. Agora que xa sabes como estamos posicionados no sector, falemos dos tipos de acordos que podes esperar. Por exemplo, que che parece un retiro de luxo nas Maldivas pola metade de prezo reservando a través de Travel Advantage. Coa nosa plataforma, isto podería estar a só uns poucos clics de distancia. Ou quizáis sempre quixeches experimentar o estilo de vida de Miami. Que che parece un desconto do 40 nunha estadía en Miami? Estas son posibles ofertas que podes atopar, adaptadas a todos os teus desexos de viaxe. Algunha vez estivestes en Roma, unha cidade onde a historia e o encanto cobran vida. Desde explorar a grandeza do Coliseo ata admirar a obra mestra de Miguel Anxo na Capela Sistina, deleítate coa cociña italiana, a pasta fresca e o xeado cremoso, e as súas pintorescas prazas. Cada rúa garda un anaco do pasado, o que fai de Roma un destino inesquecible cheo de cultura, beleza e aventura. Poderías ir alí e aforrar máis do 55% no hotel. Que che impide ver o mundo? Agora xa sabes como podes aforrar cartos. Se tes pouco tempo para organizar as túas viaxes e aventuras, tamén temos unha solución para ti. Imagina non só aforrar nas túas viaxes, senón tamén gañar máis tempo para gozar do que importa. Non pasarás máis horas buscando destinos en Google, comparando prezos e calculando o itinerario perfecto. Travel Advantage está a revolucionar as viaxes integrando a IA de vanguarda con prezos privados, o que che permite reservar de forma máis intelixente, rápida e accesible. En só uns poucos clics e 30 segundos, terás planificada toda a túa viaxe, adaptada ás túas preferencias, actividades e orzamento, todo mentres accedes aos nosos prezos exclusivos en privado. Axudamos a viaxeiros como a vostede a ver máis, facer máis e gozar da vida dun xeito máis accesible, todo mentres vostede ten o control total. Se me detivo aquí, probablemente te preguntarás cales son as miñas opcións de suscripción. Antes de afondar niso, permítame compartir un pouco máis sobre as incribles experiencias das que gozou a nosa comunidade a través das nosas singulares experiencias vitais. Estas non son unhas vacacións normais. Son viaxes inesquecibles que reúnen a membros de todo o mundo para experimentar viaxes como nunca antes. Aquí tes dous exemplos de experiencias que creamos para os nosos membros. Marrakech a principios de novembro é un soño. A cálida e dourada luz do sol baña a cidade mentres a calor do verán desaparece, o que a fai perfecta para explorar calcetíns e impresionantes pazos. As montañas do Atlás ofrecen un pano de fondo impresionante. É o momento perfecto para experimentar a maxia, a comodidade e o estilo da cidade. Ofreceremosche opcións de transferencia. Do aeroporto ao teu hotel e ofrecerache unha estadía con todo incluído durante 5 días e 4 noites por $599 por persoa. Aplica 300 puntos de fidelidade e verás como o teu prezo se reduce a $299 por persoa. Vive as maravillas de Exipto con 5 días e 4 noites, con almorzo diario e traslados ao aeroporto á chegada e á saída, garantindo unha aventura sen estrés. Visitas as grandes pirámides e a Esfinxe. Tamén explorarás o fascinante Museo Exipcio e o Museo da Civilización. Saborea 3 deliciosos xantares incluídos mentres te mergullas na rica historia e vibrante cultura do país, dende as maravillas antigas ata as empresas modernas. Esta viaxe ofrece a combinación perfecta de descubrimento e relaxación nun dos destinos máis fascinantes do mundo. O custo para os nosos viaxeiros é de só $349 por persoa despois de aplicar 350 puntos de fidelidade. Unha auténtica ganga. Estiveches algunha vez en Dubai? Isto é o que experimentou a nosa comunidade de viaxeiros na nosa megaviaxe. Imagina isto. 2 enormes avións privados, cheos de emoción, risas e anticipación, sobrevoando o ceo camiño dun dos destinos máis extravagantes do mundo, Dubai. En canto despegamos, comezou a celebración con música e ambiente festivo. Os nosos membros mesturáronse, bailaron e brindaron polo exterior. Non foi só un voo, foi o comezo de algo lendario. A chegada, a nosa frota de todoterreos de luxo levounos ao corazón do deserto de Arabia. Aventurámonos nas dunas douradas para unha experiencia de safari inesquecible.
Coma se a viaxe non puidese ser máis extravagante, a nosa última noite levou o luxo a outro nivel. Unha festa privada nun iate a bordo do Lotus, o iate máis grande e exclusivo de Dubai. Ao zarparmos da marina de Dubai, o horizonte brillaba, creando o pano de fondo perfecto para unha noite de placer. A barra, que fluía libremente, mantivo champaña a ferver, mentres que a cea gourmet ofreceu un festín de delicias internacionais. Un de clase mundial organizou a cea. Fixou a lista de reproducción perfecta, mantendo a pista de baile animada mentres o iate se deslizaba polas augas. O solpor transformouse nun impresionante espectáculo nocturno mentres navegábamos por lugares emblemáticos como Burj Al Arab e o Atlantis de Palm, mergullándonos na beleza de Dubai pola noite. Cunha impresionante terraza na azotea, un jacuzzi de estilo Infinity e salas VIP, cada momento foi puro prazer. A enerxía era eléctrica. Música, risas e celebración enchían o aire mentres festexábamos baixo as estrelas, rodeados de xente incrible que agora se converteran en amigos para toda a vida. Esta non foi só unha viaxe, foi unha experiencia única para toda a vida, unha viaxe de luxo, aventura e recordos inesquecibles. Isto é só unha demostración do que é posible cando viaxas con nós. Estás preparado para a próxima aventura? A forma en que os nosos membros desfrutan aínda máis do innovador modelo de Moorlife é a través do noso módulo de compras exclusivo. Imaxina ter acceso a marcas de luxo de 5 estrelas con descontos inmellorables, porque cremos que viaxar non se trata só de onde vas, senón de como vives. Cos descontos para membros e os puntos de fidelidade, podes mellorar o teu estilo de vida por unha fracción do prezo. Bota unha ollada a estas lentes de sol de deseñador, dispoñibles por menos de $25 despois de aplicar os teus beneficios e puntos de fidelidade. Gafas diésel. Ou este elegante bolso de muller de coiro en aceiro absoluto con máis de $100. Moorlife ofrece un desconto do 70 antes de usar os teus puntos de fidelidade. Usa os teus puntos e o prezo con desconto case se reduce a metade de novo. Esta é outra forma en que Moorlife mellora as túas viaxes e o teu estilo. A nosa plataforma transforma vidas todos os días. Vexamos o que experimentaron algúns dos nosos viaxeiros. Jan aforrou máis de $25.000 en viaxes e mesmo tachou da súa lista de desexos o paracaidismo sobre a Palm of Jamaica en Dubai. Dani percorreu máis de 42.000 kilómetros en só un ano, perseguindo aventura tras aventura, incluindo un solpor desde a única piscina infinita de 360 graus do mundo. Usando a súa membresía de Travel Advantage para descubrir novas culturas, novos países e crear recordos inesquecibles. Canel explorou innumerables praias de todo o mundo, desfrutando de cada nova vacación, nova experiencia, en definitiva, dunha vida máis rica. Estes son só algúns exemplos do que é posible coa vida de Moore. Estás a escoitar falar desta revolución nas viaxes porque alguén pensou en ti. Quizáis sabían que che encantaba viaxar ou quizáis viron o teu potencial para aproveitar este modelo e crear unha nova fonte de ingresos. Algúnha vez comezaches o teu propio negocio? Se es emprendedor, recoñecerás ao instante o poder do sistema que creamos. Se nunca puxeches en marcha un negocio antes, pregúntate, que che freou? Foi o medo a comezar? A incerteza de se tiñas as habilidades axeitadas? Ou quizáis os altos custos de crear un negocio? Desde abogados e contables ata contratos con provedores, sistemas informáticos e mercadotecnia. A verdade é que xa nos encargamos de todo iso por ti. Do mesmo xeito que creamos un club de viaxes innovador, tamén construímos un club de negocios innovador, un modelo sinxelo e completo deseñado para o éxito. Analicémolo. Primeiro, falemos de por que escollemos viaxar. Se vas investir o teu tempo nun negocio, ten sentido estar nunha industria explosiva e de alta demanda. Bota unha ollada a estas comparacións. A industria do cine, a industria do café, a industria dos suplementos dietéticos. E a industria cosmética. Mesmo xuntos, non suman o 10% da industria turística. Isto débese a que se prevé que a industria turística alcance os $10 billóns o próximo ano. Iso é un billón cund. Se vas crear un negocio, non quererías estar na industria máis grande do mundo. Ao colaborar con nós, terás acceso a un negocio totalmente operativo desde o primeiro día. Non hai necesidade de construir nada desde cero. Ofrecémosche un servizo administrativo para facer un seguimento do teu negocio e da adquisición de clientes, materiais de mercadotecnia para promocionar o teu negocio, apoio continuo, formación e eventos para axudarche a crecer, contratos prenegociados e ofertas exclusivas no sector das viaxes.
Só tes que conectar e comezar. O noso sistema de recompensas está deseñado para maximizar o teu potencial de ganancias. As bonificacións por adquisición de clientes poderían facerche gañar entre 20 e 80 dólares por cada cliente que recomendes persoalmente, dependendo do seu nivel de membro. Deseñamos unha bonificación para axudarche a poñer en marcha o teu negocio rapidamente. Atrae 6 clientes persoais nos teus primeiros 21 días e gañarás 450 dólares adicionais en comisións. Trátase de coller impulso cedo para que poidas ver resultados de inmediato. Cremos nun estilo de vida gratificante, e por iso unha das nosas bonificacións máis emocionantes é a bonificación para o coche. Con só 50 clientes na túa organización, poderás optar a unha bonificación de 500 dólares. BMO Audi. Centos dos nosos embaixadores independentes xa conducen os coches dos seus soños grazas a este programa. Estás preparado para conducir o teu coche da marca Murlife? A renda residual é o que entusiasma aos emprendedores. Fai o traballo unha vez e continúa gañando co tempo. Cando os clientes permanecen con Murlife, vostede segue cobrando. Isto é o que chamamos verdadeiros ingresos pasivos. As túas ganancias medran a medida que a túa organización se expande, comezando con só 3 clientes persoais para cubrir a túa propia subscrición. A partir de aí, alcanza a prata e obtén uns ingresos pasivos que cheguen ao punto de equilibrio. Alcanza o ouro con 12 clientes e comeza a gañar 300 dólares de ingresos residuais ao mes. Iso é equivalente a ter un investimento de 100 dólares. E a medida que avanzas nas filas, desbloqueas aínda máis. Vales de viaxe con experiencia vital, maiores bonificacións para coches, bonificacións en metálico, máis viaxes gratuitas e mesmo unha bonificación millonaria para casa para os nosos primeiros postos. Esta é a túa oportunidade para crear riqueza real a longo prazo. Os emprendedores están a aproveitar esta oportunidade para construir carreiras gratificantes axudando a outros a forrar e gañar máis. A medida que a túa base de clientes se expande e as túas habilidades medran, agárdate novos rangos e maiores logros, abrindo camiño para un potencial ilimitado. Moitos dos nosos embaixadores xa acadaron un éxito que lles cambiou a vida, gañando desde uns poucos centos de dólares, miles de dólares e algúns incluso chegaron ao millón de dólares. Este negocio non se trata só de viaxes. Trátase de crear liberdade financeira a través dun sistema probado que funciona para aqueles que actúan. Murlife experimentou un crecemento explosivo nos últimos anos. En 2020, tiñamos 100.000 clientes. Hoxe, en 2025, multiplicámonos ata chegar a centos de miles de clientes, e acabamos de comezar. Co auxe das tendencias e a automatización impulsadas pola IA, o noso crecemento está a acelerar a un ritmo acelerado. O mellor momento para unirse. Agora mesmo. Se simplemente queres viaxar máis e aforrar máis, temos unha subscrición deseñada só para ti. Por só 20 dólares ao mes, obterás acceso a aforros exclusivos e servizos de viaxes premium, todo iso mantendo o teu orzamento de viaxe respectuoso. Isto é perfecto para calquera persoa a quen lle guste explorar o mundo sen gastar moito diñeiro. Se queres maximizar as vantaxes das túas viaxes para axudarche a crear un negocio rendible, recomendámosche que escollas unha destas dúas potentes membresías básicas. Membresía Elite 240 dólares unha vez cunha membresía mensual ao noso club de viaxes de 120 dólares. Acceso completo a todos os descontos de viaxes e ofertas de 120 puntos de fidelidade cada mes. Usaos para forrar aínda máis. Desbloquea toda a gama de servizos, incluído o centro comercial. A subscripción Turbo é a mesma que a Elite, cun complemento único de 250 dólares e 120 dólares ao mes. Obteñas o dobre de puntos de fidelidade, 240 puntos ao mes. En lugar de 120 polos teus 120 dólares ao mes, lembra que a conversión de puntos de fidelización é un punto de fidelización por cada dólar que se usa na plataforma. Os descontos exclusivos de Turbo aforran aínda máis en hotéis e multiplican as túas viaxes. O complemento Netime Turbo desbloquea as vantaxes da actualización de por vida. Tamén che dá 250 puntos de fidelidade adicionais só por actualizar. Por certo, mencionei que os puntos de fidelidade están dispoñibles para o seu uso inmediatamente despois de recibilos e non teñen data de caducidade sempre que sexa un cliente activo. A licenza de club empresarial para o teu negocio chave en man custa só 99 dólares ao ano. Configuración do teu traxe de empresa, acceso completo a ferramentas de mercadotecnia, formación e soporte. Por exemplo, a cantidade total para comezar cunha subscripción Core é de 338 dólares e 97 centavos para a subscripción Elite. Unha vez é a partir de 120 dólares ao mes. Membresía Turbo 588 dólares e 97 centavos. Unha vez é a partir de 120 dólares ao mes.
Agora falemos de como podes converter esta oportunidade nuns ingresos serios co noso sistema único. Cantas persoas da túa rede crees que lles gustaría viaxar máis e gañar máis? A verdade é que case todo o mundo. De feito, se 10 dos teus amigos visen esta presentación, cantos crees que quererían comezar agora? Que dialóxica. Pero adoptemos unha postura moi conservadora e supoñamos que só unha pequena porcentaxe di que sí. Compartes esta oportunidade con só 2 persoas ao día durante 30 días. Iso son 60 clientes potenciais nun mes. Mesmo se só o 10% deles di que sí, iso son 6 clientes novos. Xa xeraches ingresos e obtiveches un retorno do teu custo inicial. Agora, no segundo mes, imagina que os teus 6 clientes tamén son embaixadores e queren gañar cartos. Colaboras e guíaslles para implementar o mesmo convidando a 2 por día. Pero sexamos aínda máis cautelosos e supoñamos que só o 50% seguen sendo clientes deses 6 primeiros. E os que atraen tamén só o 50% dos clientes que refacturan no segundo mes e así sucesivamente. Unha actitude verdadeiramente conservadora. Mesmo con este escenario pesimista, as túas ganancias no segundo mes serían superiores a $1.000. Mentres esteas activo no desenvolvemento de clientes, medrarás mes tras mes. Este sistema podería xerar miles de dólares ao mes, todo porque tomaches medidas. Podes crer que con só 10 da xente dicindo que sí, poderías gañar ata miles despois duns meses. E que pasaría se compartises isto con 4 persoas ao día en vez de 2? Recortarías esta liña de tempo á metade. A mellor parte. Gañas cartos mentres viaxas polo mundo. Entón, cal é o risco? Non hai ningún risco. O sistema está no seu lugar. O servizo ten demanda. E todo o que precisamos é a túa vontade de conectarte e comezar. Conéctate e comeza. O proceso para o éxito é sinxelo. Fai unha lista de 120 potenciais viaxeiros ou emprendedores. Invítaos a ver a presentación. Móstralles a oportunidade de gañar cartos viaxando por menos e experimentando máis. Axúdaos a rexistrarse e duplicar o sistema. Non se trata de duplicar persoas, senón de duplicar un sistema probado. Se aínda estás indeciso, déixame preguntarche isto. Cal é o peor que podería pasar se probas isto? Non perderás cartos porque aforrarás máis do que gastas en viaxes. Non perderás tempo porque experimentarás destinos incribles reservados co noso planificador de viaxes de IA. Non estarás só porque terás mentoría e apoio en cada paso do camiño mentres participas na nosa comunidade mundial. E a mellor parte, o risco é cero. Gardei o mellor para o final. Aquí tes algo incrible. Se es cliente de Probo desde hai 12 meses, poderás escoller unha das nosas experiencias de vida exclusivas pagadas ao cento cos teus puntos de fidelidade. Escolle entre destinos exóticos, escapadas de luxo e experiencias exclusivas. Algúns incluso inclúen todo. Aquí tes só algunhas das que acontecerán nos próximos meses. Cal delas quererías tachar da túa lista de desexos? E si, non é só para ti, senón tamén para un convidado da túa elección. Iso significa que despois dun ano, tes unhas vacacións completamente gratuitas. Entón volvo a preguntar cal é o risco. Esta é unha situación vantaxosa para todos. Aforras en viaxes, gañas comisións e recompensaste con viaxes de luxo. Entón, a verdadeira pregunta é, estás preparado para cambiar a túa vida? No momento en que te rexistras, comeza a túa viaxe. Isto é o que debes facer a continuación. Completa a túa formación de incorporación, traballa coa persoa que che presentou Moorleaf e faino de inmediato. Únete a unha formación en equipo ou a unha academia de empresa e maximiza os teus ingresos co noso sistema único de 2 sesións ao día. Comeza a compartir a oportunidade, convida os teus primeiros contactos e lanza o teu negocio. Esta é a túa oportunidade de viaxar polo mundo, gañar cartos e construir un estilo de vida que che encante. Agardamos con impaciencia axudarche a converter os teus soños en realidade. Comecemos. Grazas.